Estamos e vamos a falar de algo que vai a suceder ou que se prevé que vai a suceder, que se cuara non sucede, ¿no? Vamos a falar con Manuel Zavala que é o delegado de Comité da CIGA da empresa FCC. Fomento e contratas, non? Si, sí, fomento, construcción e contratas. Construcción e contratas, justamente. Entón, líamos de que é probable de que vai haber un parón. E a verdade é que en Vigo o parón de, de, da limpieza, dos traballadores, a verdade é que temos un pouco de medo. ¿eh? É probable que iso suceda e por que ten que suceder? Bueno, pois pues sí. A ver, é lamentable, evidentemente, para todo o mundo. Nos, porque o vivimos doblemente, é o sufrimos doblemente, porque, aparte de estar en folga e non cobrar, se suceder a iso, ou como ten sucedido en outras negociacións do convenio, tamén o sufrimos como cidadáns. ¿no? Claro. Entón, eh, a situación actualmente está, pois, pues, que levamos xa unha infinidade de, de xuntas para negociar o convenio do ano 2013 E a empresa está pechada en banda é dicir, acaba de poñer un muro moi tremendo que nisiquera se pode saltar nin, nin subir cunha escada uh -huh. e a situación pois, é esa, non? A, a proposta que foi a empresa é inasumible e é innegociable, non? entón frente a eso pode darse a posibilidade na última xuntanza que vamos a ter chamolle de Radeira porque outro día tamén o deixaron claro que nesta derradeira ou se hai algún tipo de acordo ou senón non habrá que buscar outras vías de solución. ¿no? Entón, mañan vamos a ter unha xuntanza con a empresa e se a postura da empresa non, non varía da derradeira que, que nos planteseou, obviamente vamos a ter que convocar os traballadores a unha asamblea e facer calquer tipo de movilizacións ou incluso chegar á convocatoria de folga. Pero casi, casi todos os convenios, verdad? Si, sí, prácticamente todos os convenios. O lamentable é que despois sempre se chevan a cordo, sí, Despois aos claro, días de folga, e entón, eh, entendemos que a vía de negociación sería pues, negociar, chegar a un acordo e claro. evitar a folga. É que se vas a chegar xa a un acordo, pa que... sobre todo unha folga donde realmente é insalubre total se bueno, eso aumenta nos días, ¿no? Sí, claro, se aumenta nos días este ano una folga muy... que foi moi grande a de Vitrasa, o transporte Sí, hombre, a folga de Vitrasa, pero eu creo pero que que ten a incidencia que ten esta Sí, non, a ver, ten máis incidencia porque incluso se ve máis e se sufre máis, non? No. Que era o claro, cidadán E incluso non repercute despois tampouco nos rocidoles, eu de decir porque se si non hai servicio tampouco llevais a... En recibo. No, nada, ¿no? en absoluto. E vos non cobrades, me É es certo, decidido. nos non cobramos... Entón, eh... por que a nos non nos quitan a parte correspondente? Efectivamente, aquí eh, debería ser así, é dicir, cando hai, sucede un unha convocatoria de folga, un servizo, unha concesión do Concello, entre comillas, debería de penarse a, eh, o tema do canon ás sí. empresas concesionarias, porque aquí se está gravando, por un lado, Os salarios dos traballadores e, por outro lado, a cidadanía, non? Claro Entón, debería haber algo eh, estipulado unha, unha normativa municipal ou nos pregos de condicións Recoller ese tipo de cuestións que non lle atrecan ao cidadán De todas formas, eu digo que se É lamentable que o cidadán sufra unha folga Pero os traballadores e traballadoras o sea, teño, Non nos queda que teñen o seu outro remedio É un dereito, pero non nos queda outro remedio A veces, por la sin razón das direccións da empresa, non? das direccións das distintas empresas concesionarias. En este caso, eh, xa dicen antes que levamos negociando infinidade de, de xuntanzas e non hai un avance, é dicir, eh, que non nos están proponendo que non haya subas salariales, que non están proponendo unha serie de medidas que recortan os nosos salarios, é dicir, eh, actualmente eh, falamos moito da crise, pero a crise non a ten que pagar a clase traballadora porque nós non provocamos esa crise. Uh -huh. Se está falando por parte do Concello, se falou en, eh, En moitos momentos eh nos medios de comunicación por parte do goberno municipal e caballero dicindo de que os traballadores e as clases máis menos favorecidas non deberían de sufrir ningún tipo de ataque desta maneira. Bueno, si somos que estamos sufrindo. E iso o estamos sufrindo diariamente. Sim, claro. É dicir, nós agora con este conflito colectivo con a postura da empresa con a rebaixa dos salarios presumiblemente que nos, van, nos queren impoñer a través da, da súa proposta pero está sufrindo toda a clase de traballadora. Baixada de salarios, aumento de horas? Si. Sí. Tamén? Eh, a empresa lle chama contención salarial, eh, falamos dun convenio, falan dun convenio na Vicencia de 3 a 4 anos, se fala eh, a parte da contención salarial se fala de da rebaixa ou non pagar o complemento das baixas é dicir, nos ora temos as baixas, por exemplo, as incapacidades temporales cando un queda de baixa, un traballador ou unha traballadora se complementa hasta 100% a partir do día 21 do primeiro día da baixa hasta o día 20 e o 75 non? pois ora queren que os tres primeiros días vayan a conta do traballador, é dicir, que os tres primeiros días non, non se cobra nada. absolutamente nada e a partir do cuarto día se cobra o 60% temos que decir que non somos. O sea, que non podedes enfermar. Efectivamente. E, a máis con unha condición, é decir, que este tipo de traballo que facemos se desenvolve sí. na rúa. Sí. E, como podes comprobar e denunciamos en varias ocasións, aquí dá igual que chova, que vente, que o que sexa. Uh -huh. Temos que baldear a man, nos vedes por aí cando sí. estamos barrendo e baldeando polas rúas con a manguera tirando, pode haber unha temperatura como o bonte pola noite, oxe, de 3 grados baixo cero, que non estemos que vapear ese traballo. A parte do mal gasto de auga que se fai neste Concello, porque hai que decir que é auga potable. O día que falemos da auga neste... É que é auga potable, é unhas condicións laborais es que obligan a veces, moitas veces, os traballadores, evidentemente, por esas condicións, a coller gripes, a coller enfermedades, e, pois polo tempo por traballar na rúa. Entón non se pode eh, decir que, en un colectivo como este, que non rebaixear, pode... non se pode enfermar un. Claro, pero é non decir, Porque con esa merma salarial, evidentemente, moita xente xa non colle, iría totalmente enferma ao traballo, non? Entón, de todas formas, esa cuestión. Manuel, é un problema deste das concesionarias en Vigo, creo que foi todo o mundo, non hai uns contratos leoninos cas concesionarias, pero aparte de iso, vamos a ver, os ciudadanos normales e corrientes entendemos que se hai unha concesión, e o ayuntamiento, e digo, bueno, pois, vostedes eh, este, esta capacidade de traballo, se hai tantos cartos por que razón cada convenio me teñen, teñen que recortarlle sempre hai a necesidade de recortar os obreros siempre Sí, lamentablemente así, é decir eh, eh, eu que, bueno... Entendo que aí me o alcalde, non? Eu que políticamente, evidentemente, estou a favor da municipalización, que non sí. pode ser de outra maneira, Porque é unha cuestión fundamental, as empresas privadas aquí venen a sacar un a sacarse sí, un, sí, beneficio. un beneficio, claro, no. Non venen a prestar gratuitamente no, no, no. tal. Pero que están pero é lógico, eh? No, é lógico dende o punto de vista da empresa privada. De que privada. Una empresa privada, claro, claro, pero ven, dentro desa de de concesión e de dese contrato, o que sí está claro, que como ben dices, están sustancialmente pagados, é claro. decir, eh, incluso pres, eh, como presume o señor Caballero e o goberno municipal, este Concello dice que paga o día, é dicir, que aquí non hai un problema económico, esta empresa non está claro, en crisis, por eso. cobra, eh, todos os mensualmente cobra o canon establecido. E uh -huh. acabamos de comprobar como en este ano ya acaban de subir de 21 millóns de euros que tiña establecido no canon a 27. Son 6 millóns casi, por, por decirlo así, é un 28% de incremento. La como normalidad. se pode plantear encima dunha mesa de negociación deste convenio todas as rebaixas que nos queren facer, porque te digo máis, incluso tamén nos incrementan a xornada. Incrementan a xornada e que isto pode levar incluso a reducción de plantilla, polo que entendemos nós, pode haber unha reducción de plantilla encuberta, porque ao incrementar a xornada, incrementan os recorridos, tal como están agora, os distritos que chamamos nós, as zonas onde se barre ou onde se recolle o lixo, e isto podía supor unha eh, reducción de plantilla. Non? Despois, hai outro tema importante económico que que nos levamos pedindo a equiparación salarial do persoal que traballa o fin de semana porque aquí hai como unha especie de dos plantillas. Sí. Unha traballamos pola semana e outro fin de semana. E outros traballan o ven o sábado, ven o domingo, ven o sábado o domingo. Bueno, se si nos eh, si o salario diario dun traballador de semana sale X euros. Uh -huh. Bueno, pois pues o traballador de fin de semana ya están pagando 27 euros o que traballa de día e 30 euros menos ao que traballa de noite. Eso, ¿Eso? Eh, eso é así e unha das reivindicacións e puntos primordiales tamén deste convenio. Cantos traballadores des moitos? Aproximadamente, ora, contando con o personal de semana e de fin de semana, somos aproximadamente 500 e pico traballadores. 500 e pico traballadores, con, que eu entendo que sodes des un, un comité vos importante, todo sí. eso, co que entendo eu que a empresa debe de, de vez en cando ter alguna relación sin sí, me... ter que esperar a chegar ahora, uh -huh. a estas alturas, e decir que non entro en negociacións de ninguna clase, non? No a ver, nego... eh, o que <laughs> o que negociación, si, sí, hai reunións, pero que puseron un tabique, en ese sentido, e non se baixan dai, e evidentemente nos vemos abocados, pois pues, seguramente, si en a reunión de mañán non se cambia a postura a empresa, nos veremos abocados a, como digo, a convocar unha asamblea, e a movilizar o persoal, xa veremos se si isto remata unha folga ou non. O que dicimos dende aquí, como sempre, sensatez, lle pedimos á dirección da empresa uh -huh. que negocie e que podamos chegar a un tipo de acordo de encontro entre as partes, cedendo as dúas partes, para evitar o conflito. Sí, porque que o conflito vai se solucionar. Sí, evidentemente. Entonces, y eh, además, que non vai a pagar, porque se realmente se vai a solucionar eh cedendo a empresa, eh porque vai a recibir máis cartos do concello. Quem vai a pagar esas cartos que paga de máis o concello? Hostia, danos. Vale. Claro. Uh -huh. creo que haber un... ten que haber unha responsabilidade grandísima e ten que eu creo que esos contratos teñen que ser revisables. A ver, eu xa non digo só os contratos, Hai que unha responsabilidade eh a titularidade do servizo do concello. Justo? É que a responsabilidade é enorme do concello. A consello. responsabilidade en este caso é política, claro, é claro, o Concello. Xustamente, xustamente. Entón, eh, como dicen antes... Por que nadie o revisa cando acaban as concesións? Pero, pero sea a quien sea. Si, sí, no, é dicir, a parte da revisión, Eh, que se pode dar, evidentemente, ou como xa dicen antes, estou a favor Nacional, das sí, municipalizacións, por unha cuestión fundamental, eh, porque non se ten Porque eh, dar ou costar máis un ah, servicio ah, que ao no, Concello, claro, sí, saldría moito máis barato. Claro, sí, sí. barato Tamén daría máis traballo. E teria que funcionar igual. Pero daría máis traballo o Concello? Seguramente, claro, que aos políticos lle moito sí, máis eu creo que lle daría moito máis traballo. Claro, entón, eso a veces non É que é moito máis cómodo coller os cartos e dalos. Eh, decir, bueno, pois pues mira, faz isto, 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 e eu pago, pero non sei que eu pago dunha forma moi religiosa porque sí, se sí. pagan moitos concesións sí, sí, deste de Concello, sí, pero sí, que non é solamente FCC, Aqualia, Evitrasa, é sí. un montón de temas desta ciudad donde nos estamos pagando cartos que eu creo que non ten ningún sentido que estemos pagando desta medida. ¿eh? A parte do, do conflito laboral, eh, coincido contigo, evidentemente, que aos cidadáns lle costa moitísimo todas as concesións, por iso digo que o aratamento dese tipo de custos para o Concello sería para min, a municipalización. Sí, Ora ben, eh. dentro da privatización... É obvio que nos, como clase traballadora, estamos dicindo ou reivindicando unha serie de temas e o que non se pode decir, porque en esta cidade, e así o transmitiu a empresa, é, dicir, é como unha illa dentro do Estado español, porque aquí dicen que se paga religiosamente todos os meses o canon da empresa, uh -huh. non hai ningún tipo de problema, é dicir, non sucedo que sucedeu se en Sevilla si que e que en outras cidades, si. no? que non lle pagada a empresa e a empresa o que falla recortes, pagar, claro. aquí non se pode É dicir, me parece moi un atrevimento por parte da dirección da empresa sí, sí, para fer recortes muchísimo. cando a situación económica está como está. Bien, eu estou totalmente de acordo contigo, pero eu creo que a responsabilidade última do Concello, alguén ten que negociar. Evi evi que evidentemente, en... nos, eh, como sempre, chamamos eh, a, as partes, en este caso chamamos a, a empresa para decirle, ou facemos un chamamento para decirle que retome a situación e que esgote esta vía que acaba de tomar pola proposta que que puso de recortes, porque senón non non vai haber ningún acordo e ao mesmo tempo tamén facemos un chamamento ao titular do servizo. Que non leva non sei sé, que non leva. Que o concello eh, Ángel Rivas, Rivas que é o concelleiro, non? Bueno, pero Consello, igual o goberno municipal, un chamamento sí, sí, igual, en general pero... para que se poda evitar o conflito da folga. E por, se si ten que ser... Por pues... suposto, porque primeiro están os dereitos vosos, por suposto que si sí, pero tamén están os dereitos dos cidadanos. Eh? A non sí, sufrir bueno. todo isto, e isto que non ten que, que, no ten que de alguna maneira, defender, é o Concello de Vigo, que é o que nos representa. Sí, evidentemente, eh? a pelota non está no noso tellado, está no tellado de outros, e son os que teñen que resolver. Hai que decir que no, para non ser un dereito a folga, pero un medio que non ten por quedarse se hai unha negociación e se hai vontade polas partes para tal o que non se pode plantexar e como dixen antes, tal como está o tema económico e presumen do Concello que se paga mensualmente uh -huh. e cunha cantidad sustanciosa como acabamos de decir de 27 millóns de euros ao ano que lle costa a cidade de, de Vigo cartos, eh? que se plantese recortes aos traballadores e traballadoras pois sí, da recolha do aliso del empezo no? Eu espero que iso se solucione, que non se chegue Nos que non agarramos se chegue, a que man. mañan na asuntanza podamos chegar a un, a un acordo Será pois un éxito, creo que solamente outra vez sucedeu iso no? Sí, creo que solo unha vez. Solo unha vez, solo se una chegou vez un acordo antes. Sí, que non sí. hubiera unha convocatoria de folga pues por. a ver se si é a segunda vez e pues nos agardamos así e eh, toda a de que se que o poder do noso líder caballero e se, se solucione todo este problema. Esperamos que, que es sexa sí. así. Pois pues nada, é un placer terte aquí, de verdad que si. Sí. Eh, sea positivo, sea negativa a reacción, contaremos contigo Más adiante para saber. Eso vale, Manuel. Vos vos. Encantado ver. de verte. Non se vayan vostedes que queda a denuncia e vamos a ver ahora